Tras varios anos sen celebrarse pola pandemia, o Concello de Ribeira recuperou unha das súas citas do Entroido máis tradicionais. O Festival de Murgas e Comparsas reuniu a máis de 1000 espectadores na carpa instalada no Malecón, que puideron gozar das actuacións das 8 agrupacións participantes. Finalmente foi aquelarre Portu Sévora con A quen lle importa, que logrou impoñerse entre todas as murgas, seguida de Remember Gris da Asociación Aveira e a Tuna da Residencia do Maior de Ribeira en terceiro lugar. As tres gañadoras recibiron un premio de 1.500 e 300 euros respectivamente, mentres que todas as inscritas levaron unha gratificación de 200 euros tan só por participar. O festival estivo conducido pola actriz Isabel Risco, quen aportou o toque de humor a unha gala que sacou máis dun sorriso ao numeroso público asistente. Outra das citas máis enlleiras do Entroido Barbanzán foi a Festa da Orella de Porco na Boliña, en Boiro. Nesta xuntanza organizada pola Asociación de Veciños da Boliña no campo de Revelar, repartíronse máis de 100 kilos deste prezado manxar, así como 700 racións de doces típicos de Entroido. A música non faltou da man dos dúos Charada e Rosán, que amenizaron a festa ata ben entrada a madrugada. En Lousame, os nenos foron os principais protagonistas do Festival de Entroido, que se desenvolveu este domingo no Polideportivo Municipal Pilar Barreiro Senra. A música en directo correu a cargo dos cantantes Oliver Escobar, da París de Noia, Néstor Peña, da Olympus e Diego Moreira, da Panorama. Houbo tamén xogos, hinchables e obradoiros, así como unha degustación gratuita de orellas, filloas e chocolate quente.